¿Nos podrías ahora contar, Suli, una rutina diaria tuya, desde que te levantas por la mañana hasta por la noche? Pues bueno, durante la semana pues me suelo levantar sobre a 7 de la mañana, pues iso para darte unha ducha, searte e vir a traballar a 8. Non desayuno copiosamente porque teño a má costumbre de os españois de desayunar rápido, un café como o primeiro que pillamos por ali. Salvo cando vamos de vacacións e vamos a un hotel, que entón si nos poñemos ben, pero bueno, como norma, pues nada, ves a traballar e desarrollo máis o tema de presupuesto, o tema de contabilidade, fallo todos os pagos do ayuntamento, desde transferencias a todo o mundo que traballa, de as nóminas, as facturas dos proveedores e demais. E traballo moi relacionado pois, como secretario, porque os ayuntamentos pequenos son a Secretaría de Intervención, está unía, e, en fin, incluso me encargo de as sustitucións de a secretaría cando falta o secretario. A media miñán, pois bueno, se para un momento, ou ben me vou a tomar un café con os compañeiros, ou ben se quedo con miña muller, pois me vou a tomar un café con ela, ou bajo a casa se teño que facer algunha cousa. E semos as tres, e nada, te vas a casa, me necesito desconectar porque vas con a cabeza así, e a miña maneira de desconectar despois de comer é dormirme algo, aunque sean 15 minutos, e iso tradición española de a sesta, que non sei se en Portugal se fairá ou noutros sitios. Para mí necesito formatear un pouco e demais. E despois, pois, en función da época do ano, agora, normalmente, na nos Portugal, tanto a miña muller como a mí nos gusta muitísimo, e entonces pois, me suelo ir casi todas as tardes, ou moitas tardes, a Penamacor, porque hai unha piscina climatizada, e entonces pois, bueno, unha maneira de estar en forma, de facer algo de exercicio e de deporte. Non teño netos, aunque ya meus fillos estarían en edade de poñelos ter, pero teño un perro que non é mei, é de miña filla, pero neto, entonces, pois bueno, tamén semos por aí a dar un paseo, en fin, te pons o mellor un rato con o ordenador e demais. E despois, realmente, cando fais un pouco máis de vida social e dedicas, pois aí, miña muller é de Cáceres, e teño unha segunda vivienda en Cáceres, entonces estoy deseando, porque aunque isto é moi bonito e para vir de vacacións e para estar, pero para vivir pues, en verán se está fenomenal, en época de vacacións moi ben, pero é moi triste durante o resto do ano, está moi morto e demais. Entonces, pues bueno, aí miña segunda vivienda e miña iso está en Cáceres, e entonces, bueno, pues por ali o típico, sais a tapear, sais con amigos a tomarte unha caña, te vas ao cine. Pues por as miñás aproveitas o mellor para facer as compras porque bueno, estás aquí, e o sábado por a miñá, pues a milla por a miñá, pues me gusta venir a tomar unha cerveza. Cáceres é unha cidade preciosa pa poder pasear, pa poder tomarte algo, e despois ya o sábado por a noite pues soles quedar tamén pues para pinchar algo e tomarte unha copa, ya non ya quedarte hasta iso, pues ya cada vez menos, ¿no? En fin, se chegan é unha cidade onde hai actividades culturais, pois bueno, algunha vez podes ir a algunha actuación. Bueno, non é que sea moi iso, pero de vez en cuando te gusta. A mí, fundamentalmente, o cine, se podo darme unha escapa. Semana pasada estuve vendo a última película de Woody Allen porque non pude entrar a ver Regresión, que era de Amenábar. En fin, pois é un pouco a vida que fais, non? Deseando tamén algún viaje. O fin de semana pasada estuve en Madrid, en Escorial, e fui á graduación da miña filla, que había feito unha segunda carreira en unha universidade de Madrid. Foi á graduación, aproveitimos, fai 15 días, pois nos fuimos a Valencia. En fin, procuras moverte Me un pouco. comentaba que tapeas la cultura de la tapa, por ejemplo, las tapas típicas o las comidas típicas que tú comes aquí en Valverde, por ejemplo. Ah, típicas de Valverde. Bueno, yo estoy a caballo entre las de Valverde y las de Cáceres, Cáceres. ¿no?
que se unen un poico porque non dejamos de ser extremeños. O que pasa que somos aquí en Valverde moi diferentes, por exemplo, ya o ambiente que hai en Cáceres, as persoas incluso somos distintos, e creo que somos máis parecidos. Estamos un pouco en transición entre os galegos, non sei, somos máis serios, non somos tan abertos como a gente de Cáceres ou a gente de Estremeña, que según vas bajando, pois son máis andaluces. Badajoz, aí miña filla está en Badajoz, e vas a Badajoz e é un ambiente diferente ao de esta zona. Non sei se aquí hemos tido moito cruce de culturas ou algo, pero non sei, somos diferentes en personalidade. Que te estaba dicendo? Las comidas típicas. As comidas típicas. Pois hai comidas típicas aquí que se halla en Valverde e demais. Pois estaban, por dicerte, un mollo de naranjas que se fai con bacalao e aceitunas. Outra cousa que é común, que le chaman tartabellacos, que é un dulce que se fai con un pan frito con ovo, que o rebozan e depois con leite e dulce, como se foran unos panecillos de leche, leite, dulces. Hai outra cousa que é moi simple, que é o allo patatas, que é como unha sopa de pan con patatas. Depois en extremeño se está o frite extremeño, que se fai con carne de cordero e patatas, condimentado, con pimentón, que está moi bo tamén. En fin, Para el mediodía más o menos, ¿comer para comida o para cena? ¿Cómo sería? Para comida. Sí. Y después está lo típico, que as cuciñas, que sería el cocido, que hay dos tipos. Está, digamos, a cuciña que se llama cuciña, que como cocido madrileño, típico con garbanzos y con... Aunque antes se hacía con sopa de pan, ahora ya se fai con fideos y demás. Y después está otra, que es a cuciña de frenjons, que es así que se fai con los frenjons, que son como alubias. Las pintas esas y demás, y se fai a sopa con miga de pan, que da un caldo oscuro, y después se fai también con verdura, leva verdura, no sé si será parecido a freixoada portugada, freixoada, una cosa así similar. Sí. Y no sé qué más. Caracóis, por aquí no hay tradición, pero ya en Cubera no os comería. No, ella estuve con 18 años trabajando antes de empezar a estudiar, y después ya de haber estado 6 años, desde los 14 que acabé bachiller hasta los 18, pues ya tenía necesidad y un poco de ser de aquí, y estuve en Tarragona, que tenía unos tíos, y fui para allá y estuve trabajando en un restaurante. Y llevaba todo al comedor y a servir y demás, de camareiro, y un dos platos que había ali que iban de Tarragona a comelo eran os caracóis, y bueno, con tomate y tal, pero me dan algo de asco.